Persoas con enxeño especial, dispostas a usar en un machín para inventar. Capaces son de idear, indagar, demostrar. Da lúa ao gravitar é porque caen mazás do pomar. Para medir o tempo que ora tarda en pasar, é predicir no inverno neve sol en verán. Un esplendor sen igual, tan radiante e real, que ofrece benestar e ansias de soñar. Eles armaron pancas para o mundo elevar e colocaron astros arredor para xogar. Xiran que xiran as rodas da locomoción e tamén as do tren que avanzan cara adiante. Vai ben, así van para inventar, non para nunca de discorrer, por saber máis sobre esta terra que hai que soster. Para inventar, para descubrir. Newton. Satélite reparado. Pódense retomar as transmisións. Todo en orde. Extraordinario, fantástico! Vos mirade, rapaces. Ese astronauta flota no espazo a miles de kilómetros por riba das nosas cabezas. Grazas a ese satélite podemos ver e escoitar o que acontece en todos os recunchos do mundo. E nós... Sí, diga. Chama desde Sydney, en Australia. Por quen pregunta? Pola pastelería Masa Branda. Non é aquí. Non teño pastéis de crema con chocolate. Non boliños tampouco. Escoite, comprobe ben o número. Teño pinta de ter eu unha pastelería. Pero é algo extraordinario. Chámanme desde Australia vía satélite. ¡Que progreso! Todo isto grazas a unhas persoas xeniais que nos permitiron comprender o noso universo, dominalo, partir á conquista do espazo. Todo isto por enganarse de número. O espazo, o universo é tan inmenso, tan grande, tan misterioso. Fálenos diso, mestre. Como aprendemos a coñecelo mellor? Sí, fálenos diso. Acordádesvos de Galileo? Galileo demostrara que a Terra e os outros planetas xiraban ao redor do Sol. Xusto o ano en que el morreu, naceu Isaac Newton, que será un dos sabios máis importantes de todos os tempos. Pero, mestre, o maior sabio de todos é vostede que o sabe todo. Sí, tes razón, sei moitas cousas que aprendín, pero que inventaron outras persoas ao longo dos séculos. E xa veredes, é apaixonante aprender, apaixonante. Pero Isaac Newton foi un verdadeiro inventor. E xa desde ben noviño, atendede. Isaac, onde estás? Isaac! A nai de Newton pensaba que daría un bo granxeiro, pero el matinaba en moitas cousas que non eran as súas ovellas. O nivel baixa regularmente co tempo, así que temos que buscar a maneira de poder medir ese tempo. A ver... ¡Ai! Que faz, Isaac? Ocorreuse outra idea xenial. Levaches un golpe na cabeza. Vou facer un reloxo. Un reloxo non funcionará na vida. Ai, que chistoso és. Podes rir canto queiras. Aquí está o meu reloxo. Son as 4, xa verás. Se pensas que non teño máis que facer... Ai! Isaac, xa son as 5. Onde están as ovellas? Ai, é verdade, o meu reloxo marca as 5. Onde están as ovellas? Deberon de marchar por aí, vounas buscar.
Un raio me parta se non lle funciona o reloxo. É un rapaz intelixente. Bah, eu tamén o podía facer. Non é nada do outro mundo. Isaac, onde están as ovellas? Dime. As ovellas? Ai, pois non sei. Igual marcharon por aí. Queres saber onde están as ovellas? Están ali. Ali onde é ese papaventos. Isaac! Isaac! Isaac, podesme levar este saco ao mercado? Ten cuidado, pesa moito. Ai, para! Agora imos ver se todo o mundo estivo atento. A ver, Isaac Newton. Dígame, cal é a data do descubrimento de América? Ai, non estou seguro, señor. 1492, señor. Moi ben. En canto a vostede, Newton, éralle mellor estudar a lección no sitio de soñar experto no seu banco. Espera, xa verás. Ai! Non debías facer iso. Vai por aí, cagainas. Newton éche pequeno, pero sábese defender. Acaban de aprender que a violencia do choque é proporcional á masa dos corpos e á súa velocidade no momento da colisión. E aínda vai ter razón. Cal é o teorema de Pitágoras? O teo de pita... Isaac Newton. O cadrado da hipotenusa é igual á suma dos cadrados dos outros dous lados, señor. Jim Knowles. A máis B ao cadrado igual... Pois, Isaac Newton. A ao cadrado máis B ao cadrado máis 2AB, xa está. Señor Isaac Newton foi aceptado no Trinity College de Cambridge. É un raro honor pro fillo dun granxeiro, pero vai ter que traballar para ganar a vida. Por suposto. Xa non teño máis fame. Podes comer as miñas sobras. Moi ben, señor Newton. É un matemático excelente. Os outros non merecen máis que as obras. En canto a vostede, señor, aquí teño algo para darlle. No ano 1665, unha enfermidade terrible, a peste negra, caerá sobre Londres, que daquela era unha das cidades máis grandes do mundo. É o meu fillo, o meu único fillo. O meu home, maldita peste. Esta desgraza é o prezo dos nosos pecados.
É o castigo do Todopoderoso. Que vai ser de nós? Piedade, teña Marchen, están apestados, son unha ameaza para todos. E a onde imos? Pro campo, pro monte, de todas as maneiras, están condenados. Amigos, o perigo da peste é demasiado grave. O Trinity College vai pechar ata que venzamos a epidemia. Roguemos ao Señor. Para onde vas ir, Isaac? Para a granxa de miña nai. Ven para o noso castelo, temos moito sitio. Ímolo pasar ben. Non, grazas. Prefiro ir para a miña casa. Teño algunhas ideas sobre as que quero pensar tranquilamente. A gran peste acabará ese ano con 70.000 víctimas únicamente na cidade de Londres. E parece que choveu. Vermello, laranxa, amarelo, verde, azul... Vai. Que bonito. Que é? É un prisma de vidro, irmanciña. Cando os raios de luz o atravesan, refractanse. Refractanse. Xa verás. Oiches, por que faz iso? Penso que a luz do sol está composta de raios de cores diferentes que se poden separar cun prisma. Fíxate, as cores do arco da vella. Estou seguro de que agora cada cor é inseparable. Espera, non te movas, Non ves? A cor vermella é pura, non se separa en cores diferentes. Imos facer outra cousa. A ver, terma deste prisma. Espera. E agora, se xunto estas cores, debía obter outra vez unha luz branca. Exactamente. Deus santo, que tes, Isaac? Estás enfermo? Por que o di, mi madre? Pero ti mírate. Ah, é a luz branca que se separa en luces de cores. Deus bendito, non vas cambiar nunca. Va, e todo iso para que vale? O azul é azul e o amarelo é amarelo. Pois como sigas así, igual acabas cun ollo negro. Hai que ver, é apaixonante o que descubriu Newton. E que bonito é. Todos podemos facer o noso arco da vella. Isaac, mira esa mazá do alto da árbore. Parece que a lúa está ao lado da mazá. Ui, todo o que queda sen un soporte cae. A mazá caeu, pero a lúa non cae. Por que será? Porque está lonxe alá arriba cos astros. Esa non é unha razón. Porque está moi lonxe. Non, ten que haber outra razón. Xa darás con ela. Estou segura de que a vas descubrir. Si, a lúa cae. Se non caese, desaparecería no infinito. Cae cara á Terra indefinidamente, pero sempre á mesma distancia. O centro da Terra, que atraeu a mazá cara a el, está a 6.400 kilómetros, máis ou menos. A lúa está a 380.000 kilómetros, máis ou menos. Polo tanto, está 60 veces máis lonxe, máis ou menos. Logo, debía ter unha aceleración 3.600 veces maior que a da mazá. Se puidese saber con precisión o raio da Terra... Sí, ten que ser isto. Os corpos en órbita atráense proporcionalmente á súa masa e en razón inversa ao cadrado da súa distancia. Decatades vos, rapaces. Era a lei da gravitación universal. E que quere dicir exactamente? Como vedes, isto é un imán que atrae o ferro, mirade. O imán non atrae os cravos. Sabedesme dicir por qué, rapaces? Porque está demasiado lonxe. Exactamente. E agora vou no chegar. A gravitación é parecida ao que sucede cos cravos e o imán. Canto maior é a distancia que os separa, menor é a atracción que o imán exerce sobre eles. Quedouvos claro? Por que a lúa non cae na Terra? A Terra é moito máis grande. Así que a atracción que exerce sobre a lúa
ten que ser moi forte. É unha excelente pregunta. Pero, como demostrou Newton, a Lúa sí que cae cara á Terra, pero hai outra forza que a mantén afastada, a forza centrífuga. A Lúa é como esta boliña que vira na volta da miña man, que ven sendo a Terra. O cordel é como a gravidade, mantén unida a bola á Terra. A forza centrífuga do movimento empurra a bola cara ao exterior. As dúas forzas, a centrífuga e a gravitacional, igualanse. Precisamente así é como os planetas xiran ao redor do Sol e a Lúa ao redor da Terra. E ninguén antes que Newton caera na conta de que sen a forza centrífuga a Lúa caería na Terra. Daquela para non caer, a lúa está atada cun cordel, non? Que chistoso es. Utilizo o cordel para facérllelo entender a babecos como a vos. Iso é, todos os planetas xiran así ao redor do Sol. O sistema de Newton non funciona. É bastante ruín. Acábanche de dicir que a gravitación non precisa cordel, babeco. Ese mesmo ano, mentres que a peste segue arrasando, outra desgraza sucederá na cidade de Londres. Arderon máis de 10.000 casas. Farían falta moitos anos para reconstruir a cidade. Co fin da peste, volveron empezar as clases no Trinity College. E Newton buscará tempo para inventar o telescopio moderno, entre mil cousas máis. Aos 27 anos nomearon o profesor de matemáticas na famosa Universidade de Cambridge. Daquela xa case fixera todos os seus grandes descubrimentos. Tamén podo dicir que a Terra non é unha esfera perfecta, senón que está achatada nos polos, como unha mandarina. Que a Lúa atrae a Terra coa mesma forza con que a Terra atrae a Lúa. De feito, toda forza exercida por un corpo sobre outro corpo provocará por parte deste último unha reacción igual e oposta. A velocidade de desplazamento... Ese será precisamente o principio que se empregará para os avións de reacción uns séculos máis adiante. Pois sí. É proporcional á forza que se lle transmitiu na saída. Unha bola que se lanzou podería rodarse en fin, se non houbese rozamento que a frease. E estou seguro de que se un canón o suficientemente potente puidese lanzar un corpo ao espazo, a unha certa altura e a unha certa velocidade, ese corpo non volvería a caer. Quedaría en órbita como a Lúa. Escoitastes iso? Acaba de anunciar a teoría de posta en órbita dun satélite. Con 3 séculos de antelación non vos parece extraordinario? Na Lúa, un home séntese livián, tan livián que case podería voar. É porque se sente tan livián? Porque adelgazou a non comer nada na cápsula espacial. Porque a Lúa é máis pequena que a Terra, máis liviá, así que a forza da gravidade é máis débil. Pero logo nun planeta grande, Saturno, por exemplo, sería ao contrario. Imaginádeo, Saturno é 100 veces máis grande que a Terra. Ali sentiríámonos pesados. Teñan cuidado que aínda se vai mancar. Daquela a Newton debíano de admirar moito por descubrir esas cousas tan extraordinarias. Pois non tanto, porque precisamente, como ben podedes observar, prácticamente ningún dos grandes inventores foi aceptado na súa época sen sufrir críticas. De momento, Newton garda para ele o resultado dos seus traballos. Mestre, estes poucos papéis conteñen un enorme coñecemento. Debe sen dúbida publicar todo iso. Vostede é novo e entusiasta, señor Halley. Iso está ben, pero eu non estou seguro de nada. Os meus cálculos son aproximados e sen saber exactamente o raio da Terra,
Nada é seguro, nada é preciso. Deus santo, un cometa! A ver, señor Halley, non me vai a tomar por un cometa uns parrulos salvaxes. Asegúrollo, señor. Non vai ser un astrónomo novato como a vostede o que descubra un cometa. Ai, é increíble! Sí que é un cometa co seu rastro de pó ardendo. E logo que, querido amigo, sei que descubriu un cometa. Iso está ben, está moi ben. Os meus parabéns. Sí, mestre, a súa órbita correspóndese exactamente coa súa lei da gravitación universal. Debería publicar todo iso, mestre, é un xenio. Non sei moi ben a impresión que dou, pero para min son como un meniño na beira dun océano descoñecido. Mestre, non hai ningún minuto que perder. Na Royal Society, o señor Hooke dixo que descubrira el as leis da gravitación. Dase de conta. Non hai ningún minuto que perder, e eu voulle axudar. Sí, esta lei da atracción universal. A súa mecánica está ben, pero a súa física deixa bastante que desexar. Newton rouboume a miña teoría sobre a gravidade. Non se enfade desa maneira, señor Hooke. Esta teoría é estúpida de calquera xeito. A xente flotaría no aire en todos os sentidos, de ser exacta. Que opina o meu eminente colega, o señor Leibniz? Newton plagiou os meus traballos sobre o cálculo infinitesimal. Así que, de todas as maneiras, esta teoría da gravidade é completamente absurda. Vostede que opina, señor Huygens? E foi así como o trataron os grandes. Hooke, Huygens, Leibniz... E como reaccionou Newton? A Newton, pois, como sempre, interesaba en milleiros de cousas. A resistencia do aire, os proxectís, os choques, a política, o péndulo, a propagación do son, o equilibrio dos líquidos. Milleiros de cousas, xa vos digo. A meteoroloxía, a teoloxía, a química, a alquimia. Pois sí, interesáballe moito a alquimia. Tamén lle interesaba a moeda, porque chegou a ser o director da Casa da Moeda de Londres, e os seus logros contra os falsificadores seguen sendo famosos. Isaac Newton foi elixido presidente da Royal Society. Recórdao todo. O protocolo é moi estricto. Xeonlle o dereito. Ninguén contribuiu máis á ciencia que a vostede. Para nós é unha honra recoñecermos os seus méritos. Polo tanto, Isaac Newton, nomeámolo cabaleiro. Todo o que nos ensinou Newton hai máis de 3 séculos segue sendo certo. Enriqueceu o noso coñecemento e as súas leis da mecánica universal deron lugar á tecnoloxía moderna. A través das matemáticas, a evolución da mente, a intelixencia. Non está mal para o fillo dun granxeiro, Ninguén fixo nada mellor desde entón. E a teoría da relatividade? Sí, por suposto. Einstein, chegaremos a Einstein, sí. El tamén na súa cabeza transformará o mundo. Esa será outra historia apaixonante. Xa veredes. Les découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs.
L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne-manège des étoiles, des planètes, des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mes paroles, c'est qu'il s'envole. Demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour l'homme, n'en est qu'au début de son roman. Les